porque o maior risco sempre vai a ser cando o paciente ven da súa casa con unha bacteriemia, porque normalmente levan máis tempo de evolución e non é tan fácil identificar o foco, sempre é máis frecuente que teñan un foco oculto. Existe unha clasificación convencional das bacteriemias por Staphylococcus aureus, que se clasifican como non complicadas e complicadas. Non complicadas son aqueles pacientes que non teñen datos de endocarditis, que non teñen prótesis intravasculares, nas que os hemocultivos de control a 72 horas son negativos, que se quedan sin fiebre moi pouco tempo e que non teñen embolismos sépticos. O resto das bacteriemias se consideran complicadas. Unha clasificación máis basada no risco usa tres grupos de... clasificamos os pacientes ou valoramos o risco en tres ámbitos. Nos factores predispoñentes, aqueles pacientes que teñen dispositivos intravasculares ou prótesis implantadas, antecedentes de endocardite ou usuarios de drogas, os datos da propia bacteriemia, canto tempo de bacteriemia leva, se é nosocomial ou comunitaria, canto tempo de positividade ten esa bacteriemia e o retraso terapéutico. E a evolución clínica, se ten fiebre persistente, se temos un foco primario que non está controlado ou é descoñecido, se ten infeccións metastásicas, etc. En segundo lugar, a exploración física debe ir dirixida a identificar os posibles focos primarios ou émbolos sépticos. Fundamentalmente na presencia de catéteres intravasculares, unha auscultación cardíaca que detecte soplos de nova aparición, detectar posible afectación, espondiloliscitis ou afectación da ósea ou da columna, abscesos cutáneos, artritis e tamén datos de celulitis ou signos de endocarditis. E o enfoque diagnóstico debe contemplar fundamentalmente dúas técnicas diagnósticas que son esenciais no manexo da bacteriemia por aureus. En primeiro lugar, a realización de hemocultivos de control e, en segundo lugar, a avaliación do risco de endocarditis dos pacientes. En canto a si é necesario realizar hemocultivos de control en todos os casos, a resposta é categóricamente sí. Por que? Porque a bacteriemia persistente se vai asociar a un peor pronóstico e a mortalidade vai aumentar por cada día de hemocultivos positivos. Eso, pódese ver aquí en este estudio que a bacteriemia ao segundo día, aos 5 ou 7 días, aumenta de forma significativa a mortalidade. Si ben é certo que a partir do sétimo día, se sigue sendo positivo, a mortalidade xa non aumenta tanto. Estas son as cifras, como vedes, dese aumento da mortalidade. E iso ocorre porque aumenta a infección metastásica a partir dese segundo día de hemocultivos positivos. Isto é un pouco o que vos decía agora. Existe un aumento da mortalidade hasta o cuarto ou quinto día e a partir de aí existe un fenómeno de meseta a partir do cal parece ser que se non morreches a mortalidade sigue sendo alta, pero digamos que se mantén estable e non sigue aumentando de forma exponencial. Así que parece claro en todos os estudios realizados que o segundo día de bacteriemia desde o inicio da antibioterapia é o punto de corte desde o cal empeora claramente o pronóstico de unha bacteriemia por Staphylococcus aureus. Así que parece razonable pensar que debemos repetir os hemocultivos ou facer hemocultivos de control cada 48 horas ou polo menos as 48 horas desde o inicio da antibioterapia ata que sean negativos. Isto vai a ser importante porque tamén vai a determinar a duración do tratamento. O tratamento sabedes que debemos empezar a contar os días de tratamento desde que os hemocultivos son negativos. En canto ao ecocardiograma, e se é necesario facelo en todos ou temos que facelo en transtorácico ou transesofáxico, parece que un ecocardio transtorácico pode ser suficiente en persoas con un risco baixo de endocardite. Cales son estas persoas? Pois son as que teñen adquisición nosocomial, que os hemocultivos de control son estériles, que non teñen dispositivos intracardíacos, que non son usuarios de hemodiálise e que tampouco teñen clínica de émbolos sépticos. En estes casos, se un ecocardio transtorácico é negativo, parece bastante razonable pensar que non hai que proseguir buscando unha endocarditis. En canto a si temos que facer ecocardio en todos os casos ou non, existen distintas ferramentas que intentan axudar un pouco a tomar esta decisión. Hai estas tres que tedes aquí, este é un estudio que compara as tres, Positive, Predict e Virsta.
Esta mide o tempo hasta ser positivo e, bueno, despois outros factores de risco, non? Pero de todas elas, en este estudio que compara as tres, parece que só Virsta ten unha sensibilidade moi elevada e un valor predictivo negativo o bastante elevado como para que se un paciente ten un 2 ou menos de puntuación en esta escala que contempla a presencia de émbolos cerebrales, meningite, dispositivos intracardíacos, si ten unha enfermedade cardíaca valvular, se usa drogas intravenosas, hemocultivos positivos ás 48 horas, etc. Si ten 2 ou menos puntos aquí, quizáis en este grupo de pacientes ou este subgrupo de pacientes poderíamos aforrarnos facer este ecocardio. Agora ben, creo que é pouco probable que un paciente con unha bacteriemia por Staphylococcus aureus, salvo que sexa unha persona xoven de adquisición nosocomial, unha bacteriemia por catéter, en unha planta que ocorra no hospital de un paciente bastante sano, é pouco probable que se deste caso. Pero, bueno, aí está, vale? O sea, que en xeral parece razonable facer un ecocardio transtorácico a todos os pacientes. E con isto, que nos aporta o ETE? Pois o ETE diagnostica máis casos positivos. Isto quere decir que os pacientes que teñen alto risco, a pesar de ter un ecocardio transtorácico negativo, debemos seguir buscando a posibilidade de ter unha endocarditis. E porque, ademais, en este estudio, que inclúe 103 pacientes, todos os casos de abscesos e perforacións pasaron desapercibidos no ecocardio transtorácico. E sabedes que, bueno, a presencia de abscesos valvulares ou perforacións son indicacións de cirurxía urxente. Así que, bueno, parece razonable implementar un ecocardio transtorácico en todos os pacientes, salvo en aqueles que están sanos, e reservar o ETE para persoas de alto risco. O sea, se a persoa non é de baixo risco, non nos podemos conformar con un ecocardio transtorácico normal e hai que intentar buscar a endocarditis. E é necesario realizar outros estudios diagnósticos? En principio, non, salvo que teña clínica. Vale? Debemos facer unha resonancia se hai sospeita de osteomielite ou espondilodiscite. E despois, en canto ao PET-TAC, sí que existen algúns estudios en pacientes, son estudios observacionais de casos e controis, nos que diferencian os pacientes aos que se lle fixo PET-TAC dos que non se lle fixo PET-TAC. E, parece que os PET-TAC detectan un foco metastásico en máis de 2/3 dos pacientes. Eso necesariamente aumenta a duración do tratamento e tamén as intervencións quirúrxicas sobre os focos detectados, e tamén se observa unha disminución da mortalidade en estes pacientes, e ademais de forma, como vedes aquí, bastante significativa. Si eso ten relación causal ou non con realizar un PET-TAC é algo que todos os autores discuten, porque de feito falan dunha cousa que chaman sesgo temporal inmortal, é dicir, eles consideran que probablemente os pacientes aos que se lle fai un PET-TAC sexan os pacientes que sobreviven, o sea, xa están vivos e que, ademais, están en mellor estado de saúde. Entonces, bueno, tampouco hai unha recomendación, nin se recomenda realizar técnicas de rastreo, digamos, en todos os pacientes, mas a recomendación é facer unha evaluación clínica. Por último, temos que escoller un tratamento, e temos que escoller un tratamento antibiótico. Cal debe ser o tratamento antibiótico inicial? Vamos a ter información moi pronto. Probablemente, cando nos informen dunha bacteriemia por aureus, vamos a saber se é sensible ou resistente. Se non o sabemos, a trataremos empíricamente como resistente, pero se o sabemos, temos que irnos a un tratamento dirixido. Se a bacteriemia por un Staphylococcus aureus sensible, o tratamento son a cloxacilina, en primeiro lugar, en dosis altas, e isto, hai que estar atento, porque cando cargas no silicon conste que sale unha dosis ínfima de cloxacilina, vale? E, os peros que pode ter a cloxacilina administrada cada 4 horas é que produce moita sobrecarga de volume, porque hai que poñerlle moito volumen ao paciente, e tamén unha maior manipulación das vías. Unha alternativa podería ser a cefazolina, que ademais nos permite 2 gramos cada 8 horas, que ademais nos permite administrar os 6 gramos en 24 horas en un infusor en perfusión extendida, e iso pode facilitar os manexos ambulatorios dos pacientes. Se é un aureus resistente,
O tratamento de elección sigue sendo a vancomicina en dosis de 15 a 20 miligramos por kilo cada 8 ou 12 horas. A vancomicina debemos evitala sempre que o paciente teña un filtrado menor de 30 e sempre hai que facer determinacións de niveis. Sei que históricamente aquí facer os niveis de vancomicina era moi complicado, pero a día de hoxe se fan no día. Quero dicir que ti, antes da cuarta dosis de vancomicina, xusto antes da súa administración, tens que pedir os niveis, o laboratorio fai os niveis no día e a farmacia fai o informe no día e permíteche axustar a dosis. Alternativa a banco sería a daptomicina. A daptomicina hai que ter cuidado co risco de rhabdomiolisis e hai que evitalo en foco pulmonar ou sempre que xa un foco pulmonar, porque sabedes que se inactiva polo surfactante e non ten acción pulmonar. Hai outras alternativas que vos iba a decir máis novedosas, como a ceftarolina ou ceftobiprol, que son cefalosporinas de quinta xeneración, activas frente a Staphylococcus aureus resistente e sensible. Ningunha delas ten indicación para bacteriemia por Staphylococcus aureus, a súa indicación é a neumonía e a infección de pele partes blandas, pero poden estar aí na reserva, pois a veces, en pacientes con endocarditis por aureus resistente, con bacteriemias persistentes a pesar de tratamentos con daptomicina en dosis adecuadas. Unha cosa que me olvidei de decir é que dapto, a dosis de 6 miligramos se asociou a máis fracasos terapéuticos. Por lo tanto, quizás hai que irse a dosis de 8 a 10, sobre todo se a sospeita de endocarditis é alta. E a outra alternativa que tedes aí é a da albabancina, que é un glicopéptido que se administra, como particularidade ten que ten unha vida media moi prolongada e se pode administrar cada 7 ou 14 días. Claro, ten unha posoloxía moi favorable, sobre todo en pacientes que queremos mandar para casa ou que son de máis difícil manexo, que teñen que levar tratamentos máis prolongados. Tamén a súa única indicación é para infección de pele partes blandas, pero sí que se usa para úlceras vasculares a veces, para osteomielitis, cando tens que prolongar o tratamento e queres mandar o paciente para casa. É caro como un dolor e hai que ter cuidado porque o tratamento con dalbavancina prolongado pode producir resistencias cruzadas do aureus, a banco e a dapto. E despois podemos ter un problema no manexo de infeccións futuras. En todo caso, o tratamento de elección, según todas as guías, sigue sendo a cloxacilina, as penicilinas antiestafilocócicas, cando o aureus é sensible e o inúcleo bacteriano é alto, sobre a cefazolina, que se pode usar despois en terapia secuencial, e a vancomicina no aureus resistente. E como vedes aquí, non está linezolid, porque linezolid non é un antibiótico bactericida, un bacteriostático, e sobre todo cando hai alto risco de endocarditis ou son bacteriemias de alto risco, debe evitarse. Tampouco ten indicación para bacteriemia por aureus. A duración do tratamento, nas bacteriemias non complicadas, o tratamento é de 14 días desde os hemocultivos negativos e cando hai algún tipo de complicación ou bacteriemias de alto risco, temos que ir ás 4 ou 6 semanas de tratamento. E o fundamental é o control do foco. Quero dicir, se temos un catéter infectado hai que quitalo, se hai espondilodiscitis ou coleccións hai que drenalas, se hai artritis hai que drenalas e facer un lavado articular e se hai abscesos hai que drenalos. Porque senón non se vai a controlar a bacteriemia, o tempo de bacteriemia vai aumentar, aumenta a mortalidade e peor. E outra pregunta é, todos estes antibióticos son intravenosos e nos preguntamos se se pode secuenciar o tratamento a vía oral, porque son pacientes que van a ter que levar un mínimo de 14 días de tratamento antibiótico. Este estudio que acaba de ser publicado ahora en xaneiro en Lancet Infectious Diseases é un estudio que aleatoriza selecciona un grupo de pacientes para recibir tratamento oral ou intravenoso. É un estudio aberto de grupos paralelos e randomizado. O que pasa que, desde o meu punto de vista, os pacientes preseleccionados eran 5.000 e pico, creo que pon aí, que non o leo ben, pero acaban indo 86 a unha rama e 79 a outra rama. Quero dicir que o número de pacientes realmente é pequeno.
Estos pacientes se incluíron con estos criterios, vale? Os pacientes que podían ser randomizados a tratamento oral eran pacientes con bacteriemias non complicadas, que tiñan xa 5 ou 7 días de tratamento intravenoso adecuado e con hemocultivos de control negativos. Calqueras outros, se tiñan signos ou síntomas de bacteriemia complicada, un shock séptico nos días previos, a bacteriemia persistente, que non se retirara o catéter despois de iniciar antibioterapia, usuarios de drogas, inmunosuprimidos, pacientes con prótesis e que tuveran infeccións nos 3 meses previos por estafilococo están excluídos, vale? O sea que son realmente pacientes bastante sanos, diría eu. Son os que non lle podes facer o eucardio, casi. E en estos pacientes, o que observaron é que non hai diferencias significativas en canto a eventos, mortalidade ou complicacións directamente relacionadas coa secuenciación a tratamento oral. Hai diferencias, pero non son significativas, ¿vale? Están aquí as pés. Os tratamentos que se usaron, os intravenosos, son esos, cloxa e cefazolina, o dapto, o banco, e os que se usaron por vía oral para o estafilococo sensible foron a clinda e o cotrimoxazol, e para o resistente linezolid e cotrimoxazol. En todo caso, eles conclúen que a terapia oral é non inferior a intravenosa estándar en estos participantes de moi baixo riesgo de bacteriemia, vale? Eu creo que en todos os demais, e, teño as miñas dúdas, pero, entendo que se tes unha bacteriemia por catéter, eres un paciente sano, retiras o catéter e inicias tratamento antibiótico e en 5 ou 6 días estás sin fiebre, sin complicacións e demais, ao mellor a secuenciación a vía oral é unha alternativa. Pero hai que ter moito cuidado na selección destes pacientes. Polo tanto, así como resumen, existen unha serie de indicadores de calidade, que outra cousa das que, despois vos vou explicar, no manexo desta bacteriemia por estafilococo aureus, que son a realización de hemocultivos de control, o control do foco, a evaluación ecocardiográfica, o inicio precoz dunha antibioterapia adecuada e unha duración adecuada do tratamento. E para mellorar isto, hai estudios xa que demostraron que intervencións sobre estes 6 indicadores de calidade mediante programas de bacteriemias, nos que os servicios de microbioloxía e as unidades de infecciosas traballan en equipo a hora de detectar estos casos e implementar todas estas medidas terapéuticas, funcionan e melloran a calidade asistencial e o manexo das bacteriemias en estes pacientes. E a seguinte pregunta que me fixen, e non me queda moito, é que tal se nos dá facer isto a nos, vale? E entonces revisei as 189 bacteriemias que se produciron na nosa área sanitaria nos últimos 6 anos, vale? A evolución do número total de bacteriemias é esta, vale? Vedes que, en 2020 houve un descenso moi significativo, pero a partir de aí está en aumento progresivo, con un incremento bastante significativo en este último ano, na mesma línea, por certo, do que se ven publicando en esta pospandemia, vale? Globalmente. E, este ano chegamos casi a 50 bacteriemias. Destas 189 excluíronse as que se producen en nenos, vale? Son adultos todos. As características dos pacientes que tuveron bacteriemia adultos na nosa área sanitaria foron estas, unha idade media de 70 anos, predominantemente homes, con un índice de Charlson de 4,78, a porcentaxe de estafilococo resistente é do 7,4%, maioritariamente nosocomial, un 22% tiñan dispositivos intravenosos, o 1,1% antecedentes de endocarditis, o 18,5% presentaban émbolos sépticos e a mortalidade aos 30 días foi do 28% na nosa serie, vale? O 10,56% falleceron nas primeiras 48 horas de ingreso. Vale, o foco primario das bacteriemias destos 6 anos foron maioritariamente o catéter intravascular, sobre todo, e isto, claro, xa iba moi avanzada e non quería volver atrás, que eran moitos casos. Non sabría dicirvos cantos eran periféricos e cantos centrales, pero máis do 90% eran periféricos, vale?
O segundo foco é o cutáneo, respiratorio, a ferida quirúrxica e o foco urinario, e era descoñecido hasta nun 15% aproximadamente dos casos. Detectouse endocarditis infecciosa no 10,6% e, como vos dixen antes, émbolos sépticos no 18%. En que servicios ingresaron estes pacientes? Pois maioritariamente en medicina interna e infecciosa, seguido de UCI, cardio, neuro, onco e cirurxía, e despois os outros que incluín aí. Pero, bueno, isto é máis ou menos a tarta das bacteriemias, que o grosso pois, está en interna e infecciosas. En canto a como manexamos os nosos pacientes, se iniciou un tratamento antibiótico correcto, e en isto, bueno, fun moi laxa e non me fun directamente ao que recomendan as guías, porque asumín que, bueno, se se pauta un amoxiclavulánico a un paciente con bacteriemia por unha úlcera, podería ser correcto, pero, bueno, vamos ao 94%. Os hemocultivos de control fixéronse no 74% dos pacientes e o ecocardiograma no 75%. Globalmente, que se fixeran estas tres cousas ocurriu no 66% dos pacientes, o cal deixa a un de cada 3 pacientes con un manexo subóptimo. E como evolucionou este manexo ao largo destes anos? Pois a línea amarilla siguen sendo pois, o número de bacteriemias, e estes son os pacientes que en esos 3 ítems se considera que ten un manexo correcto. Vale? Isto foi aumentando de forma progresiva, parece que bueno, vamos aprendendo, hasta que non sabemos que pasou en 2022, que eso descendeu de forma notable. Se evaluamos cantos pacientes foron valorados por infecciosas, pola unidade infecciosas durante todo este tempo, sendo difícil sabelo, porque sabedes que a interconsulta de Pepe moitas veces era, non sei como definirlo, un pouco oculta, digamos, que él iba por aí, ¿no? E nos decía as cousas e non quedaba constancia moitas veces deso, pero sí que moitas veces os compañeros pues, escribían, se comenta e tal. Sigue unha línea bastante paralela con ese manexo correcto. Bueno, en 2022 ocurriu unha serie de cousas, entre outras, algún caso especialmente desgraciado en algún servicio quirúrxico, e nos fixo plantexarnos que algo estábamos facendo mal. Entón, falamos con microbioloxía e puxemos en marcha pues, un programa que non está escrito, pero digamos que é un consenso no cal as bacteriemias por Staphylococcus aureus se informan sempre a unidade infecciosas para que desde a unidade infecciosas pues, vexamos un pouco asesoremos sobre o manexo destes pacientes. E, home, non sei se foi eso ou outra cousa, pero o certo é que 2023, en canto ao manexo dos pacientes, con respecto a todos os anos anteriores, sí que existe pois, unha diferencia significativa. En 2023, o 95% dos pacientes foron manexados de forma adecuada e estes 3 ítems se seguiron de forma, bueno, se cumpliron, xa vos digo, no 95% dos pacientes. A curva de mortalidade ten unha imaxe bastante especular con respecto ao manexo adecuado, cousa que, bueno, ten bastante sentido, se se manexan menos pacientes poden morrer menos, pero, bueno, estas diferencias sí que non son significativas. En todo caso, e a modo de resumen, en canto ao manexo da bacteriemia por Staphylococcus aureus, bueno, isto pretende ser eso, unha diapositiva de resumen. Existe unha avaliación mínima que debe ser unha historia clínica, unha exploración física, os hemocultivos de control e o ecocardiograma. Unha avaliación dirixida polos síntomas que presente o paciente buscando pois, esos posibles émbolos sépticos. Debemos iniciar de forma inmediata o tratamento antibiótico adecuado e o control do foco, porque unha cousa sin a outra non ten sentido. Se é un estafilococo sensible con cloxacilina, se é resistente con vancomicina. E podemos plantexarnos esa secuenciación a vía oral en casos moi seleccionados. Como conclusións, pois eso, que a bacteriemia por aureus ten unha alta mortalidade, que debemos alertarnos sempre que detectemos unha bacteriemia nun paciente noso, que debemos iniciar de forma precoz o antibiótico adecuado, que temos que seguir esos indicadores de calidade e que hai que intentar pois, facer os hemocultivos de control, o ecocardio e o control do foco, e que a avaliación por expertos e traballo en equipo que pode mellorar o manexo dos nosos pacientes e non sabemos se pode ter un impacto na supervivencia, pero esperemos que sí. E nada máis.
¿Qué? Nada, nada.